O Benega de Ribeira reclamou hoxe total transparencia sobre a posible instalación dunha antena de telefonía no municipio. O alcalde da localidade afirmou que non teñen constancia deste proxecto. O Bloque Nacionalista Galego informou que unha empresa de telefonía móvil está interesada en alugar unha propiedade entre Deán e Palmeira para instalar unha antena de telefonía. Os nacionalistas de Ribeira sinalan que os veciños da zona pensan que hai sitios suficientes para que non estén cercanas á casa, non só por problemas de salud, sino tamén por estética. Entón, estamos intentando transmitir a súa preocupación que nos comunicaron para que o Concello um, nos, nos responda ás preguntas que lle facemos sobre si ten, um, é consciente de que queren instalar en, en zonas habitadas uh, unha antena ou simple e sencillamente como se van a dar esos permisos para en las zonas en que se puedan instalar. Os nacionalistas de Ribeira sinalan que os veciños da zona lles transmitiron a súa preocupación ante a posibilidade de que se coloque nunha zona próxima ás vivendas. Entendemos que esa antena pois pode instalar, pero ten que estar lonxe das vivendas. Dende a Organización Mundial da Saúde recomendan pois que ter un principio de precaución, non? Efectivamente, a día de hoxe aínda non hai estudos científicos que demostren a afección das ondas electromagnéticas na no organismo humano, pero a a propia Organización Mundial da Saúde recomenda establecer un principio de precaución, non? e de prevención. Nos votamos en falta pois unha actuación dilixente por parte do goberno local. Estamos asistindo a que a veciñanza destas determinadas parroquias, zonas, perdón, eh, núcleos habitados pois teñen unha serie de preocupación porque poden verse afectados por estas ondas electromagnéticas e vemos que o Concello de Ribeira pois, non está informando en tempo e forma a toda esta veciñanza. Segundo confirman, tratase da veciñanza de os carballiños as a revolta ou da carballa, xa que afirman que esta construción podería afectar ya a súa saúde polo que presentaron unha iniciativa plenaria para que o Concello de Ribeira responda a unha serie de cuestións vencelladas a esta posible instalación. O alcalde do municipio Manuel Ruiz sinalou que non hai ningunha solicitude de licencia para construir unha antena de telefonía na localidade. Por lo tanto, eh non hai nada que falar en tanto que non haya eh, esa intención por parte da Glen, cousa que desconocemos, cousa que tampouco con este alcalde ten falada ningunha empresa, pero si sí é verdad que a nosa intención é que cando se establezca algún tipo de, de este tipo de, de antenas, pois que estén separados dos núcleos urbanos e, non causen eh, perxuicios. Non? Que afirmou que as cousas teñen que facerse ben e tras facer unha solicitude que polo momento non chegou.